Hoxe, 21 de marzo, Día Mundial da Poesía, desde a Deputación de Pontevedra percorremos simbólicamente o mundo para celebrar as poetas feministas da historia que foron reivindicando a igualdade desde a escrita. E facémolo da man de 4 grandes autoras galegas herdeiras desas referentes que unimos baixo o icónico verso Nos tamén navegar. Escoitamos as voces de María Xosé Queizán, Yolanda Castaño, Dores Tembrás e Chus Pato. Vieri de Román era unha trobairich, é dicir, unha trobadora medieval. En Galicia non temos trobadoras nesa época, somente hai trobadores. Pero en Occitania había trobadoras. E esta é unha delas, que se chama Vieri de Román. Ella dedica un poema a unha muller. Titúlase Dona María de grande estima e valor. Dona María de grande estima e valor, a ledicia, o talento e a beleza, a vosa cordura, méritos e honor, o sentil falar, a solazada moleza, o meloso rostro, alegre xentileza, a doce mirada e o rostro amoroso que vos adornan, podedes ter a certeza, fanme a chegar a vos sen corazón enganoso. E pois tanta beleza e valor mostrades, sobre todas, que ningunha vos adianta. Pídovos, se vos place, polo que máis que irades, que non desexiedes vil amante. Vela, Señor, plena de nobreza, ledicia e sentil falar, en cobras quero te dirixir, porque en vos está a alegría e a graza, e todo ben que se queira nunha señor pedir. E a señor en lingua provenzal medieval non había máis que señor. Entón non había señora todavía, era a señor e o señor. Pois as mulleres dedicolle este poema, que son as fillas eternais. Ben, acudide, enigmáticas fillas eternais, facedeiras do entramado, te arda vida, Penélopes do signo, que deche de salud a palabra silenciada. E remata o poema, que é longo. Escoitádeme, fíxenme poeta, interpreto os designios, son poeta e decido coa palabra, o ser e o non ser. Este poema está dedicado a dúas mulleres que se aman. Cando lesbias, a túa vulva sibila, oracúlame sibilantes profecías, oracións, asobíos, revelacións de amor. As palabras abren novos orificios polos que te desbordas sobre mí.